E o Nadal tamén se vive no hospital. Vexamos como o celebran, por exemplo, traballadores e pacientes no complexo hospitalario de Ourense. Estou moi ben controlada. Divina Pastora ten 84 anos e por primeira vez terá que pasar este Nadal sen a familia porque está ingresada no Hospital de Ourense. Os fillos están en Madrid, pero tamén prefiro que estén aquí porque aquí estoy moi ben atendida. Por un ano que pasemos as festas así non pasa nada. Lo importante é saber que todos están ben, de eso se trata. Para facerlles aos doentes estas datas máis agradables, o equipo da cociña do Complexo Hospitalario de Ourense prepara menús especiais, ceas e xantares máis elaborados con peixe, carne e tamén sobremesas. Que é o que máis lle apetecería comer? Pois pescado. Pois esta noite boa ceará un bo peixe. Vamos ter un peixe espada con un guiso de arroz con navallas e despois as típicas sobremesas do Nadal. Menús sempre adaptados ás súas necesidades nutricionais. De primeiro haberá crema especial de cabaza. A cabaza leva unha cola de langostino salteada con almendra fileteada e tostada. Procuramos que sexa o máis similar ao que poden facer na casa cando se xuntan ca familia. Entonces, evidentemente, non é o mesmo lugar, pero procuramos que desde a cociña facerlle un menú agradable, que sea gustoso. O de 12 hoxe. Exactamente, hoxe hai que tomar algo de doce. Aqueles que non poden, pois, quizás sin azúcar, pero algo de doce sí. Algo de doce para a cea de Noiteboa terán e tamén un xantar de Nadal, cea de Noitevella e xantar de Aninovo.